As expresións que imos aprender hoxe en lingua de signos son tes razón e estou en contra. Para darlle a razón a alguén, o que faremos será asignar o ti e despois faremos un dous cos dedos cara abaixo. Se o que queremos é estar en contra, marcaremos o eu e despois chocaremos os dedos índice das mans un contra o outro.